moi boas, benvidas a este no, e benvidos a este novo encontro de 5 anos, no que conmemoramos os 25 anos de Acotenol. Hoxe temos connosco a tres ex, non? Que son así, moi ribombante, tres ex integrantes de distintas xuntas directivas que formastes parte de Acotenol, por cal persoas que sabedes moi ben do que falades cando falades destes 25 anos. Quería saudarvos a todos inicialmente, a Tono Formoso, que é fundador da cooperativa Favaloba. Hola, Tono. Que tal? Boa tarde. Boa tarde. Quería saudar a Dores Sánchez Alegre, técnica de normalización da Deputación Provincial da Coruña e tamén ex-vogal de Acotenol. Hola, Dores. Hola, que hai? Que tal? E finalmente, a Nel Vidal, que é ex-técnico de normalización lingüística do Concello de Carballo, ex-presidente, así que eres doblemente ex, e actualmente docente. Con cal tamén nos podes dar ese punto de vista tamén dende o teu labor actual, la docencia. Como vos decía, nesta conversa vamos a abordar o que foron as actividades, recursos, campañas que se iniciaron dende o seno da Acotenol. Por que? Porque Acotenol é unha entidade que fai fincapé en moitos aspectos, pero entre os cursos e as partes máis formativas hai un traballo que de asesoramento, de formación e de dinamización, que é o que queremos ver hoxe. Entón, quería preguntarvos, de todos eses 25 anos no que formastes parte tan dende dentro de Acotenol, de que campaña, de que actividade, de que estades máis orgullosas e orgullosos a nivel persoal, cal credes que funcionou mellor ou que vos interesou máis de como naceu e como acabou medrando? Veña, empezamos por Nel, por ex-presidente. Vale, pois empezo eu, non? Claro, é dificilísimo escoller entre cousas que fixemos, entre tanto traballo no que ás veces estivemos metidos, non? E ás veces dá mágoa porque hai moitísimas cousas que quedan invisibilizadas, que non se ven, que é traballo pouco visible, pero do que estamos moi orgullosos ás veces, non? Agora, se temos que escoller, eu se teño que escoller, digamos, unha acción, unha campaña, algo que fixemos, eu quedaría con Gústame o Galego por varias cousas, non? Unha, polo éxito en canto á visibilización que tivo, pola cantidade de xente que participou, non? Miles de persoas que participaron ao longo de varios anos nesa campaña, por todos os sitios polos que pasou, que se moveu moitísimo por moitas vilas, localidades e demais, e máis alá diso incluso impacto, non? Non só foi o que fixemos nós con ela, sino a repercusión que tivo despois alén diso, non? En moitísimos centros de ensino empezaron a facer os seus propios Gústame o Galego fora desta campaña, pero facendo, digamos, coa mesma estrutura, ademais, e iso foi ideal e incluso foi imitada en outros lugares, noutras linguas, non? E me gusta o valencià, e varias cousas. Pero, sobre todo, tamén pola maneira de creala, pola maneira de enfocala, foi, se non lembro mal, se, non sei se a primeira, pero polo menos unha das primeiras campañas que naceu daquel viveiro de propostas normalizadoras que creáramos, e tivo todo un proceso de creación de no que participou un grupo de traballo de moitas persoas achegando ideas, non? Pero sobre todo achegando ideas de tamén das cuestións técnicas de como levar a cabo a campaña, pero sobre todo algo que para nós é fundamental sempre traballar en todas as campañas é que queremos transmitir con isto, non? Que valores queremos transmitir con isto que queremos facer, cal é o argumentario base, unha vez que temos elaborado o argumentario base, empezamos a darlle forma. En Gústame o Galego traballamos moitísimo iso, non? O argumentario, a idea, os valores que queríamos transmitir. E despois foi cando se lle deu forma. Por iso, por dicir un nome, por quedarme con unha, digo Gústame o Galego. Moi ben. Tono, contanos ti. Pois, creo que vou coincidir tamén con Gústame o Galego. Non sei, por dicir outra, diría mellor o LG por 15 tamén. Pero sí, Gústame o Galego, aparte que foi unha campaña, non recordo ben xa canto durou, pero foi longuísima
pola boa acollida que tivo. Eu que estive moi implicado nela, percorremos, vamos, creo que non sei, poucos consellos do país nos faltarían por percorrer con ela. Entón, claro, foi moito tempo que estivo rulando e foron moitas as persoas o que dicía nel. Ese proceso de creación previo, de no que participaron moitas persoas, pero incluso despois, porque durante o propio desenvolvemento foi tendo derivadas, non? De repente, pues, chamábache unha asociación de lujo e querían o facer, pero pues, creando os seus propios lemas tamén e colaborando da súa maneira. Un instituto quería... foi sendo sempre a mesma campaña ao longo da súa vida, foi se arrequecendo coa chexa de moitísimas persoas que non só participaron como usuarios no sentido de sacar a foto co seu colema que escollían, que era no que consistía esta campaña, senón dándolle nova vida, chexando novas ideas, e iso levame a un dos caracteres que eu creo que máis personalmente, máis saliento da Cotenol, que ese carácter colaborativo. Hai unha anécdota, pero eu falo desde a miña experiencia personal. Moitas veces nas asociacións, ao final, quen acaba currando, pois é xente que está na directiva, non? Antes presentábasnos como membros, ex-membros da directiva. Eu xa dixo, por experiencia personal, teño esa sensación de que moitas veces hai asociacións nas que poden ter máis ou menos membros, pero ao final casi acaban currando sempre aquel núcleo, non? Que son os que están tirando do carro. Eu penso que a estrutura da Cotenol, ou máis que a estrutura, o funcionamento real e práctico día a día da Cotenol é moi rico por ese carácter colaborativo, que non é fácil, porque moitas veces cando tes unha idea, tes un plan anual, queres sacar determinados proxectos, e moitas veces é máis fácil que dúas persoas collan para diante e tiren do carro. Involucrar a moitas persoas require o seu tempo, dedicarle tempo a esa organización. E na Cotenol fais, eu creo que é moi, moi importante. E así saen as campañas que saen e o éxito teñen moitas delas. E, bueno, xa fume do tema, pero volvendo... No, pero sí, sí, interesante. Sí. Volveremos sobre iso. Sí. Imos escoitar a Dores que nos diga a súa campaña e quería volver un pouco sobre iso que acabas de comentar agora da estrutura organizativa. Veña, Dores, unha campaña. Unha campaña, un recurso pode ser tamén, porque tamén te des os manuais, ¿no? O que fixo Isabel e o que fixo Manuel Bermúdez para formación e para axuda dos propios técnicos e técnicas, que tamén son moi interesantes. Así que podedes comentar o calquera que a vos apeteza. Pois mira, o que tense falar de última, que ao final, pois claro, fixanse as campañas que tamén che gustan a ti. Gustame o galego foi, pois, o éxito, tivo moitísima repercusión, levou moitísimos premios. En canto a Elegue por 15, pois eu continuo colaborando, entón para min, como vin nacer e como continuo traballando aí detrás, ainda que non estea na directiva, eu tamén que teño un cariño moi especial, porque coñecín a moita xente moi interesante directamente, vaya. Despois, así por citar, algúns que nos que non traballamos directamente, pero que sí naceron en cursos de verán en Carballo, en colaboración con esa da Coruña, pois tamén o famosísimo Apego, o concurso a Youtubeiras. E despois, sí, para min a Cotenol, tendo en conta que cando eu estudei, cando eu fixen filoloxía, a única saída profesional era o ensino, e o dos servizos de normalización lingüística nas administracións non se contemplaba, pois formación específica eu collina toda na Cotenol, nos cursos que organizou. E froito destes cursos, como ti moi ben explicabas antes, pois editáronse manuais como de campañas de dinamización, de Isabel Vaquero,
Bueno, super actuais, vixentes, que aínda hoxe en día pois utilizamos para como guía para traballarnos nas administracións. Moi ben. Comentaba algo o Tono sobre o que quería volver e que un pouco a sensación das persoas que vos vemos traballar dende fora é que un pouco fostes precursores dese traballo horizontal, ¿no? Que él comentaba contra estes últimos tempos que se fala da lógica piramidal de moitas empresas e de moitos traballos nos que existe unha cúspide, unha xunta directiva, diríamos neste caso, que traballa e o resto que está por baixo. Eu creo que vos, si dende o principio, demostrastes que o traballo transversal era posible e o traballo horizontal, ¿no? sin xerarquías. Evidentemente, hai unha xunta directiva, pero que sí existía un traballo que se podía facer entre todas e todas en rede, que eu creo que o grande éxito, personalmente, a mí me parece que non son unha experta ni muitísimo menos, pero que vos veixo traballar de fora, creo que é o máis interesante, que nunca te chama a mesma persoa para colaborar, que sempre hai moitas persoas que estades detrás e que dices, pero ti tamén estás aí, ti tamén estás traballando aí. Por iso, quería que echases un poco el hincapié, Tono, que vos formastes parte de esa xunta directiva o deses equipos que estivestes traballando sobre esa maneira de traballar, que eu creo que se ve perfectamente. Ahora comentabades en Gusto Meu Galego que foi unha campaña de difusión na que chegou a moita xente por esa horizontalidade, pero esa horizontalidade tamén ven desde arriba, desde os vos mesmos como promotores, ¿no? Tono. Sí, bueno, básicamente era o que dixía antes. Hai un detalle, e repito sempre falando desde a miña experiencia persoal. Non, estamos moi afeitos cando falamos pues eso, do mundo asociativo, bueno, que é o caso no que estamos, pero tamén, ti falabas antes, pues, do mundo empresarial, de calquera organización. Non? Pues que hai pues, unha directiva, e digamos, pues, esa directiva é a que tira do carro, é a que decide... E tal. Por ir ao práctico que te comentou Dores antes, non sei cantos anos que hai que Dores xa non está na directiva da Cotenol, ela continúa traballando o mesmo camín, nel, creo tamén, non? No LG por 15. Quer dizer, pois, por resumir un pouco, hai unha asamblea anual na que se fai un plan de traballo. Pues anótanse os objetivos, as campañas, as accións concretas que se queren levar adiante, e despois fais un traballo de involucrar a todas as persoas socias, non só aquelas que están na directiva ou aquelas que estiveron presentes ese día na asamblea. Entón, por iso dixía eu antes que moitas veces dedicamos todos os esforzos a sacar as cousas adiante, creo que descuidamos o mellor o que é a propia saúde da organización. Por iso creo que a Cotenol, cos seus problemas, que tamén os ten, pero ben derivado probablemente de como son as condicións de traballo moitas veces das persoas que traballan en normalización lingüística, a inestabilidade, ¿no? Básicamente, iso é un problema, obviamente. Pero fora disso, a saúde do Cotenol eu vexo moi, moi boa. E creo que unha das súas grandes fortalezas e unha das razóns principais desa boa saúde é o feito de que hai un relativamente importante número de persoas que non están na directiva, pero que están todos os anos involucrados. O mellor non na vida xeral, non van as reunións mensuais ou que sexa, pero si están involucrados pois, cunha actividade concreta que por calquera motivo, porque teñen máis disponibilidade, porque a que máis lles presta, polo que sexa, pois queren dedicarse a esa... Aí van o que ti comentabas antes, non? Chamanche para distintas cousas, sempre che chama unha persoa distinta, porque hai cantidad de persoas traballando. Iso, para min, é fundamental, é unha das cousas... Xa te falaba Dores do que aprendera nos cursos de Carballo, creo que era, non? Concretamente, sobre todo. Eu, no tempo que estiven así máis activo, o que aprendín foi iso, unha boa maneira de funcionar na práctica. Nel, quería preguntarche a ti, dame algo que acaba de ser agora, e eu creo que outra das cousas que definen a Cotenol é a xenerosidade. Non só xenerosidade para co resto, ¿no? Co resto dos falantes e das falantes que somos, senón agora, de vos mesmos a nivel profesional,
de que un profesional, unha profesional, ten unha idea e non se queda con esa idea para o seu concello e decir que idea tan boa acabo de ter, senón que ven a través do viveiro, ven a través da propia Cotenol, esas ideas son permeables e son compartidas co resto dos servizos de normalización para que esas ideas vayan adiante, ¿no? Sí, eu creo todo isto que estamos comentando, eu creo que ten que ver co propio ADN da Cotenol, non con que é para que se creou, non? É claro, é unha ferramenta que se creou para o apoio dos propios traballadores de normalización lingüística. Hai xente traballando en normalización lingüística en diversos ámbitos, en concellos ou demais, cada unha soa, cada unha pola súa conta, e sen ningún tipo de coordinación, sen ningún tipo de apoio superior ao concello no que está, non? Entón, para iso naceu a Cotenol, para suplir esa falta de rede e demais, non? E iso creo que o que explica todo isto, non? O que explica que fagamos todo entre todos, porque todos vemos a asociación como unha ferramenta ti dicía Rosa, de xenerosidade, sí, pero tamén de beneficio persoal, digamos, non? Botamos man da Cotenol para facer cousas, e iso todos os proxectos que naceron é por iso, non? Os cursos de formación creámolos nós vendo cales son as nosas necesidades formativas, porque estamos nunha profesión que non existe, que estamos inventando, non? Que se leva anos inventando, pero que se está inventando. A gran maioría de nós somos filólogos, non todas nin todos, pero a gran maioría sí, pero na filoloxía traballamos moi pouco, a verdade, non? Traballamos en intervención social, en comunicación, en cousas así, non? Entón temos que ir inventando todo. E coas campañas, e cos proxectos, exactamente o mesmo. Vímolos creando para beneficio propio. Da igual que naza nun concello, non ten sentido que tipo de beneficio ten para a lingua algo puntual que se paga nun concello, que se vai ser positivo para a lingua, seguramente sexa en máis sitios, e como dicimos moitas veces, no noso caso, unindo esforzos non se suma, sino que se multiplica, non? E iso é fundamental, e iso tamén está no ADN de proxectos como cito antes Dores, Apego ou Youtubeiros, que aínda que nacen da Cotenol, non? Son proxectos que se idearon desde a Cotenol, soltámolos. Dicimos, isto creemos que sería moi importante desenvolvelo, entón aí o tedes os concellos para poder desenvolvelos, non? Entón a Cotenol sae deles unha vez creado. Noutros casos non, como noutros proxectos, bueno, pois pues como xo digo, ou que se vexe o galego, ou os premios de primaveras, ou gustame o galego que naceu antes, pero tamén co apoio ou colaboración desde os propios servizos de normalización lingüística, non? Que os propios técnicos e técnicas podan botar man deses proxectos para aplicar nos seus concellos. Por iso, creo, é un dos motivos que nos interesa a todos e a todas colaborar e a todos traballar, porque ao final vai ser beneficio para o noso traballo. Dores, falabas ti antes, e eu creo que eres un dos mellores exemplos de invención dunha profesión, non? Non de invención como tal, pero sí de construir algo para o que non vos formastes na carreira. E con respecto a iso, eu creo que todos citastes campañas que teñen moito que ver coas redes sociais, algo que non existía cando se creou a propia asociación, non? Entón, todas esas, como foi ese salto vertixinoso de ver o que vos ofrecía a rede a hora de chegar e de espallar a lingua? Supuso unha ferramenta máis, é moi importante, pois porque, bueno, pois temos perfil tanto en Facebook como en Twitter, como Instagram, fixemos en campañas que se desenvolveron pois en Instagram, por exemplo, vamos recomendando locais que etiquetan, que venden en galego. Agora, a propósito da pandemia, por exemplo, non nos quedou outra que en outro remedio que traballar moito máis nelas. Por exemplo, o LG por 15, eu xa o vivín con público,
con pouco público, sen público nas redes sociais. O ano pas, hai dous anos, tivemos que facer, non houve gala de entrega de premios, entón houve en Twitter, pois emitironse distintas entrevistas cos bueno, con as persoas convidadas nesa edición, ¿no? Bueno, xa che digo, sí, utilizámolas, pues estamos no mundo que estamos e evidentemente movémonos tamén aí nas redes, claro. Bueno, sobreviviste esa campaña, a pandemia, non tiñamos dúbida ninguna de que eso ia suceder, pero como valorades o traballo realizado? Pido vos ser autocríticos, pero tamén ser xenerosos con estes 25 anos e xenerosos, porque creo que ben paga a pena. Veña, tono. Hombre, non sei, a valoración é positiva, iso parece bastante. Autocríticos, sempre hai que ser, o que pasa que cando tamén iso, hai que ver as condicións en que se traballa, sempre podemos pensar que se puideron facer máis cousas, que se puideron facer mellores, pero non sei, non sería quen agora mesmo de facer unha análise así moi polo miúdo, a verdade. Vale, pero crees que influiu a actividade na Cotenol no avance social da lingua? Por centrarnos nese aspecto que eu creo que sí que é moi positivo, ¿no? O a responsabilidade que vostedes nese avance social. O que pasa é que, claro, que elementos temos para medilo? Temos elementos para medir si os impactos pois de campañas concretas. Entón, pois sí, que algún beneficio caería para o saco, pero non sei, é moi complicado. Que creo que sí axudou a espallar entre moita xente, volvendo un pouco ao tema de antes, ese sentido, esa idea, creo, de que o tema da lingua, como en moitas outras cuestións similares, é moi necesaria esa colaboración, eso, cos seus altibaixos e tal, pero creo que sí que estou me referindo agora aos beneficios nos actores dinamizadores, máis que na propia sociedade en sí. Creo que de alguna maneira sí que se vai estendendo esa maneira de traballar. Non sabería dicir que parte de mérito lle corresponde a Cotenol. Por ir saltando un pouco e non seguir sempre a mesma orde, Dores. Sí. A ver, hai cousas que facemos mellor e outras pois que facemos menos ben. Eu estou agora lembrando a campaña de como xo digo, que é unha campaña que pensamos en poñer os medios de comunicación a respetar a lingua das persoas que entrevistan. Vamos, en moi poucas ocasións se conseguiu que esa campaña funcionase. De feito, vamos, denunciou-no publicamente Touriñán, pues, iso, xente que entrevistada e que non se respetan a lingua na que fala. Creo que nos acaba de escapar Nel nestes últimos minutos, a ver se logramos recuperar problemas técnicos, pero en todo caso, Dores, que crees, sinteste orgullosa do traballo da Cotenol con respecto ao avance social da lingua? Sí, por supostísimo. Evidentemente, xa chiste, como comentaba antes, hai campañas que saíron mellor e campañas que saíron menos ben. Pero sí, claro, senón non seguiríamos aquí traballando, por suposto. Sí, eu penso que
que é moi importante o traballo que facemos e por iso continuamos aquí, non só para os técnicos de normalización lingüística, editando manuais, co temario, co sistema de oposición, non, para a sociedade en xeral, non só para o persoal técnico. Sí, sí, por suposto que sí. Eu estou moi orgullosa de pertencer a Cotemnol desde o 2002, penso que era, non desde o inicio, pero case, case, e despois de estar na directiva 11 anos, e non só polo traballo, sino porque, como comentabas, atopas, faz rede, faz amigas, amigos, que continuamos aí, pois, contra vento e marea con o noso traballo, compartindo ideas. Vou facer preguntarvos a todos por unha palabra que defina para vos a Cotemnol, o que significa para as vosas vidas a nivel persoal e tamén profesional, e cara onde pensades que debe tirar o cara onde pensades que debe tirar o futuro, vale? Digo, xo, ainda non estamos... Isto ainda non vai, vamos a dar uns minutos, segundos a ler, para que preste. Podo contestar en 20 segundos ou así o da rede, o que estaba desfalando sí, da rede. Sí, que ibas a decir, podo contestar en castelano. Que normalmente o que che digo, rapaces, podo contestar en castelano. Por si hai alguén de fuera. O da rede, pois pues, entonces sí. No, pero entonces ao que fago, introduzote, podo decir, veña nel, vale, douche paso, eu. Entón, agora vou preguntar e pasamos a esa pregunta, vale, Nel? Pregunto a ti. Veña, Nel, que significou para ti toda esa gran explosión das redes e que significou para Cotemnol? Para Cotemnol, claro, creo que significou moito porque supuxo, bueno, que estivese presente en moitísimas actividades, en moitísimas campañas e demais, pero un feito creo que así bastante chamativo, non é? Bueno, na Cotemnol sempre tiñamos un decálogo de cousas que tiñamos que ter en conta os traballadores de normalización lingüística, e un dos puntos dese decálogo era de que había que estar sempre ao día, non? Había que estar sempre por diante de todo. E no caso da rede é tan así, non? Que no caso, o primeiro, se non o primeiro, un dos primeiros manuais que houbo relacionados coa rede en Galicia, do ano creo que foi 2000, polo tanto, cando casi non había internet, foi de dous técnicos de normalización lingüística, de dous membros da Cotemnol, que foron Daniel Romero e Isabel Vaquero, non? E iso, claro, demostra claramente o moi por diante que estaban algunhas persoas no ámbito da lingua con respecto a outros sectores, non? De, xa digo, foron os primeiros. A Cotemnol sempre na fura de diante, tiñámolo moi claro, agora máis que nunca, despois de escoitarvos, pediríamos para ir rematando que cada un de vos definades que significa para vos a Cotemnol a nivel persoal e profesional, unha palabra, estou pedindo, sei que estou pedindo moito, tamén, cales son o traballo cara o futuro, cale o futuro das, que o que deberíades facer de aquí a 25 anos, non vos pido tanta proxección de futuro, pero sí o máis inmediato, para os próximos anos. Comezamos por Nel, veña. Ben, pois para mí unha palabra que define a Cotemnol é a de compañeiras e compañeiros, non? Cada técnico ou técnica de normalización, cada traballador de normalización da lingua traballa moi só, sempre, ás veces falamos da soidade ou do técnico de normalización, non? Grazas a Cotemnol, non? Grazas a Cotemnol podemos estar moi en contacto, moi en rede e facer cousas conxuntamente, polo tanto, compañeiros no sentido de compañía, de ter compañía, pero tamén compañeiros no sentido de colegas, de traballo e incluso de amizade, non? Todos acabamos sendo amigas e amigos. O traballo de cara ao futuro, retos a Cotemnol, por dicilo así, eu creo que o gran reto que hai que conseguir para esta profesión é acadar un mínimo de estabilidade, de estabilidade, de estrutura, que haxa suficiente xente traballando en nas condicións axeitadas para poder desenvolver accións a prol da lingua galega no conxunto do país desde as administracións públicas, non? E iso estamos lonxe diso aínda e creo que é o gran reto. Moi ben, Dores. Pois
tamén me apisou, eu tamén quero dicir compañeirismo. Ben, pois así para continuar na liña que xa saiu nesta sesión, esta tarde, rede, facer rede de colaboración, rede de compartir recursos, rede para compartir experiencias, sí, bono deixar aí. O futuro, pois eu penso que imos ter que seguir traballando igual que ata agora, porque bueno, cada vez pois os recursos que se destinan a lingua son menores, e entón pois na man está en todos, non, de traballar a prol da lingua, de conseguir máis espazos de uso social para o galego, e a Cotenol pois vai ter que seguir aí. Tono. Vale. Se me permites dúas palabras, eu definiría como escola obradoiro, con ese concepto das escolas obradoiros dos concellos, onde vas a aprender pois facendo, non? Eu creo que iso para mí é unha dos aspectos máis destacables disso. E despois, en canto a retos para o futuro, pois creo que un pouco o que xa dixeron tanto Dores como a Anel, o tema da estabilidade, indo así a cuestións moi concretas para o perfil profesional do técnico de normalización lingüística, creo que é moi importante. Eu si volvería coa teima do tema da dinámica de traballo, creo que un dos objetivos que debería ter é aumentar aínda máis esa capacidade, quer dizer, sumar xente a ese traballo diario. Creo que é un modelo de funcionamento para moitas cousas, e creo que se debería aspirar a sumar moitas máis mans aínda. Pois eu creo que con esta idea maravillosa de Tono quedamos, con iso de sumar xente, sumar mans, con esa xenerosidade egoísta tamén a que falaba nel, ¿no? Que eres xeneroso porque sabes que te vai tamén redundar no teu propio beneficio, e que non é outro beneficio que o beneficio da lingua. Con iso deixamos aquí esta charla dando vosas grazas, non só pola vosa presenza aquí, senón polo voso traballo ao longo destes 25 anos. Moitísimas grazas a todas e a todos. Muchas gracias. Chao. Hasta luego. Chao, chao. Chao.